A nécora segue a escasear nos mercados, polo que está a ter un elevado prezo, pero isto non bota para atrás os compradores, sobre todo os de fora, desexosos de degustar este produto. Os mercados municipais e as plazas de abastos da comarca están a ter un verán de moitas vendas. Os produtos do mar toman o protagonismo e son do máis buscado, ainda que hai algunhas especies que están a escasear, sobre todo de marisco. A nécora é moi pouquiña, pero o marisco temos percebe, mañá ven nos cigala, ainda temos marisco. Hai menos cando hai moito norte, moito vento, hai menos. Pero bueno, a ver, neste ano a nécora é moi pouquiña, está un pouco cara, que hai moi pouca nécora, pero bueno. Crustáceo que está a ter diferentes prezos segundo o seu tamaño. Estamos vendendo a pequena a 35 e a medianiña de 10 un kilo a 45. Sí, estamos vendendo, ayer vendeuse máis que hoxe, xa mal día, pero vendemos, vaise vendendo. Este ano vendeuse moi ben. Sobre todo a xente de fora. Sí, a xente toda é turista. Notase moitísimo. 15 días e acabouse todo. No, en setembro vamos con máis calma, máis lentiñas. Pero bueno, hai que aguantarse. Outro marisco que tamén está a vender é a ameixa. Tamén non hai moito, pero bueno, temos. Además temos a moitos precios. Hai no a 14, témolo a 20 e a 23. Referente ao peixe, están a comercializar moita variedade. Vendemos moito calamar, vendeuse moito sargo, moito rapante, o chinchiño, a sardiña, bueno, ainda se foi vendendo de todo. Sardiña hubo, rapante tamén estuvemos tendo, ainda temos algo de todo. E polo momento seguirán vendendo, xa que os visitantes, antes de regresar ás súas casas, fan encargas para levarse con eles produtos do mar locais. A veces, a ver, este domingo pasado, percebe, é o que máis levan para fora, percebe, e nécoras, é o que máis nos levan. E temos aí os precios, teño o pequeneiro ese mediano a 45 e teño un poquinho máis grande a 60. Polo mercado seguen a chegar clientes que residen fora de Noia, aínda que regresan no verán e non poden pasar sen mercar peixe e marisco no mercado. Cando estou aquí de vacacións sempre veño a comprar produtos no mercado. Vai según por épocas, según a época que estés, pois apetece máis unha cousa ou outra. En esta ocasión ia a tiro fixo. Viña a buscar os mesillóns a ver se estaban ben, e así. É habitual que nesta época haxa especies que teñan máis valor, polo que afirma que O produto de sempre, non? Según a demanda, pois leva un precio e leva outro. É o que hai. o verán vive as súas últimas semanas cun alto número de visitantes, datas nas que os mercados municipais seguirán traballando a bo ritmo.